Eu son Manola, estuve aí traballando en Pontesa 30 anos, fundo o comité. Eu son Sandra, traballo en Treves Galicia, que pertenece ao sector da automoción, e levo como 15 ou 16 anos na empresa, e nada, estou no comité tamén. O meu que sei da Pontesa é que deu de comer a moitas familias de por aquí, tanto de Arcade como de Ponte Sampaio, como os alrededores todos. Todos. Erades moita xente. Si, cando eu entrei éramos 1000 personas. Despois, cando pechou, sobre 280. Nos ali arriba, o pico máis grande foron de 300 e pouco, casi nos últimos coletazos, sí. E agora somos a metá, 100 e pouco. A tecnoloxía acaba con todo, miña filla. Aquí pasou o mismo, O salario unha miseria. Eu ganaba 350 pesetas a semana. Porque non tiña 18 anos. Entonces os menores cobrábamos a mitad, fíjate. Facías o mesmo traballo que eles, pero o salario era a mitad. Traballábamos, pois, 51 horas a semana. Eu sempre traballei 40 horas semanais. Bueno, esa batalla, aí abriche descamiño, Si, aí costou moito, pero nós conseguimos a xornada intensiva, comendo fora por aí pola carretera, chovendo, ventando, facendo sol, e ao final sí que a conseguimos. Entón xa traballábamos, baixamos as horas moitísimo, e traballábamos solo de mañán. Nos estamos a turnos, actualmente na empresa hai 3 turnos, hai mañán, tarde e noite, a noite é voluntaria, os que queren van e os que non, en principio vamos mañán e tarde. Cando entrei aí empecé cobrando 800 euros, máis ou menos 800 euros, pero prorrateado todo. E despois, agora xa é outra cousa. Na miña fábrica aquí éramos moitas máis mulleres que homes. Cobrábamos igual traballo, igual máis ou menos. Aunque había traballos que eran específicos de mulleres. Por exemplo, onde traballei en decorado, aí só había mulleres. Sí. Ao principio, cando entrei a traballar, sí que había certos puestos que só os desempeñaban homes. Pero iso foi evolucionando. Conseguimos que se rotara todo o mundo por todo. Pareceme maravilloso. Sí. Ahora mismo todos sabemos facer de todo e non hai diferencias nese sentido. Aparte que é moitísimo mellor iso de cambiar de puesto de traballo, porque unha fábrica vai te comendo, é sempre os mesmos movimentos, día tras día, ano tras ano, e iso mátate. Sí, porque a verdade é que non parabas, o sea, non había un límite, o xefe sempre che pedía máis, se hoxe fixeches 10 cestóns, que é o embalaje onde empaquetamos as pezas, pois mañán eran 12, chegabas aos 12, mañán era outro día eran 15, hasta que nos plantamos, sabes? Non se podía levar, eran ritmos frenéticos. E conseguimos ter unha comisión de métodos e tempos, que consiste en que se ti tes que para facer unha peza 4 movementos, eses 4 movementos están cronometrados e delimitados nun método. Se estás ali unha hora, pois sáleche tantas pezas. Iso é a produción que che poden exigir, non máis. O sea, iso é unha batalla importante e moi ben ganada. Eu xa cando entrei en Pontesa, no 71, xa estaba todo cronometrado, xa estaba iso feito. Sandra, mira, vouche enseñar este platiño, esta rabanera, que isto facíamoslo nós aí, isto aquí debe de ter por lo menos 48 anos. Foi a primeira baixela que lle comprei a miña nai, e lle regalei. E daquela valeume 7.500 pesetas. Era a máis cara que había na fábrica. Desto estou particularmente orgullosa. O cartel e a foto de algúns dos compañeiros, aquí non están todos, dunha das famosas folgas nas que conseguimos un avance brutal. O sea, que foi un antes e un despois. Maravilloso. Nos fixemos 2 grandes folgas. Unha foi no 2011 e outra no 15. Unha de 11 días, a de 2011, e a de 2015 foron 14 días ali dándolo todo. Sol, chuvia, granizounos, e aí conseguimos moitos avances. Empezar a igualarnos en salario, os novos e os antigos, solo diferenciarnos por antigüedade, o da comisión de métodos e tempos,
Unha muller se queda embarazada en Treves, ten que avisalo, e desde o momento en que saben que está embarazada hasta que a crianza ten 9 meses, ela ali non vai estar. Non traballan durante ese tempo todo? No, e van para casa co 100% do salario. Que maravilla, Dios mío. Sí. Nós conseguimos muchísimas cousas, pero claro, non había nada. Hubo que pelear por todo. Pero nós conseguimos guarderías por nenos, cuidado que pagaba a empresa, e que os traían para a fábrica e viñellos a buscar un coche para leválos. Pois conseguimos xornada de 40 horas, xornada intensiva. Nos tiñábamos moito chollo feito xa de antes, o sea, todos os precursores que fostes vos, eso fomoslo xa adquirindo nós. Perder os dereitos é moi fácil, e volver a conquistalos é moi difícil, moitísimo. A xente non se imagina o difícil que é conseguir, pois, iso, que unha muller embarazada nun ambiente de traballo con químicos que non poida traballar. As cousas non son tan fáciles como parecen. Donde hai compañerismo e hai persoas que queren conseguir cousas, consíguese. Pero todo é a base de loita. Se non hai loita, non hai nada.